Bueno, agora estamos con María, que nos vai a contar un pouco que lle pareceu a xornada de hoxe. Pois a verdade é que moi entretenida, o pasei moi ben os grupos, tanto os cantos de taberna de sedes que xa os había escoitado, e dende logo rapaces que non me acordo do nome, pero moi ben, moi ben. Os meniños do pandeiro, que son os máquinas. Sí, a verdade é que sí, os escoitei por primeira vez e teño ganas de volver a escoitalos outra vez. Moi ben, pois moitas gracias, María. De Veña, nada, gracias a vos chao. por estas cousas. Bueno, agora estamos con Natalia, que nos vai a decir tamén pois que lle pareceu a xornada de hoxe. Boa, pois gustoume moitísimo, me parece moi importante todo este tipo de eventos, de facer tradición, de mantela viva. Gustame moitísimo e agora que teño un poquinho máis de tempo, pois estuve intentando asistir a este tipo de eventos e non perderme nada. Que che pareceu o grupo, os meniños do pandeiro? Boa, gustame moitísimo. Xa vira algo deles, pero en directo gustame moitísimo máis co baile, moi bonito. Pois moitas gracias, Natalia, un placer. Bueno, estamos con Almudena, que é tamén integrante do grupo de cantos de taberna Gaenteira, e queremos preguntarte tamén que lle pareceu a xornada de hoxe. Pois fantástica, iniciativas destas pois fan país, que é o que ten que ser no día de hoxe. Así é. Necesario. E o grupo que tal? Que che pareceron estos meninos do pandeiro? Espectaculares, sí. Para ver máis a menudo por aí. Eso esperamos. Moitas gracias, Almu.